O proxecto Montenoso no que participan veciños de Chantada dende diferentes ámbitos foi premiado no Festival Internacional de Arte Dixital e Multimedia Ars Electrónica. Andrea Olmedo, unha das culpables desta idea, será quen represente a Montenoso no acto de entrega dos galardóns que se celebra esta semana en Linz, Austria. A comunidade de Montes de San Vicente de Argozón é unha das entidades que integran esta iniciativa. Montenoso é un proxecto colaborativo e aberto que traballa sobre con por e para os montes veciñais e mancomún de Galicia e tamén as comunidades que os xestionan por ser estes garantes da sostenibilidade dos territorios, entre outras cousas. É un proxecto que ten varios dispositivos. Un é unha ferramenta de comunicación entre as diferentes comunidades de montes. Outro é un lar de investigación comunal, que é unha parte do proxecto máis de investigación en torno aos comuns, o procomún e o mancomún en Galiza. Outra das partes é cos pés na terra, unha serie de estadías e roteiros por comunidades de montes de Galiza, estar ali con elas para ver como se xestionan, como funcionan estas comunidades. Tamén para que sirva como experiencia para comunicarlle a outras en base a casos de éxito ou fracaso. Nace hai dous anos nun encontro no Algalab. A partir de aí empezou un núcleo de traballo máis ou menos forte e nos unimos pois en torno a seis asociacións de todo o país e bueno, empezamos a articular unha rede con outras institucións tamén, pois a universidade, outros centros de investigación e museos e centros como o Media La Prado en Madrid. Empezamos a desenvolver todo o proxecto que nacía cunha función máis relacionada cunha cartografía e empezou a abrirse o proxecto a máis iniciativas e máis inquietudes, non? E sempre coa idea de aunar ao ámbito da internet e da cultura digital coa cultura máis tradicional e a cultura e os saberes e os coñecementos máis locais relacionados cos montes veciñais, non? E sempre na idea de traballar polos comuns, non? Rachando un pouco con esa visión máis individualista e vendo que somos capaces de traballar en comunidade e como podemos ser capaces de potenciar as comunidades nestos tempos tamén de crise. Entre os pequenos proxectos que compoñen o universo de Montenoso está un grupo de estudo sobre comuns, feminismo e ruralidade ou traballos no ámbito educativo a través do chamado xogo do mancomún, enfocado para que os raparigos coñezan este concepto e como se xestiona. Tamén se implican en ideas innovadoras como a de impulsar un novo Open Source Ecology en Galicia. Son proxectos de construcción de maquinaria agrícola Open Source. Eso é moi interesante, a construcción de maquinaria open source no sentido de como somos capaces ao mellor de poder facer ao mellor un tractor entre todos e documentando todo ese proceso se pode facer que esa maquinaria que está en aberto supoña un custo un 80% inferior á maquinaria privativa, non, dunha empresa, non? Entón, se somos capaces de documentar todo o proceso e gravar e todo, serían como tutoriais aos que a xente podería acceder, non? E entón creemos que podería ser tamén unhas ferramentas moi interesantes tamén para todos e todas, non? Os comuneiros de Argozón participan dun xeito activo en Montenoso. O verán pasado viñemos a visitar as persoas da comunidade de Montes, organizamos unha actividade durante todo o día, unha xornada, que consistía nun encontro na Casa Reitoral, logo tivemos unha pequena presentación do que era Montenoso, eles presentaronse tamén como comunidade, tivemos un roteiro polo seu monte común e ao final acabamos tendo un xantar popular nun piñeiro do monte. Baixamos e puxemos algo de música, entón foi unha actividade que foi como o primeiro encontro. E logo, con esta comunidade e con outras máis, como por exemplo poden ser a comunidade de Montes de Valadares, a de Illade, a de Mouriscados e a de Mántaras, por exemplo, entre outras, o que tivemos foi unha exposición no Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, o Marco, no que presentamos estas pequenas historias que se constituíron polas visitas a cada unha en concreto. Entón, ali encontrámonos.
Isto serviu de punto de encontro de diferentes experiencias e para comunidades de montes bastante dispersas xeográficamente. Hai interese dos comuneiros e doutras institucións en estes proxectos, pero tamén se enfrontan a outras eivas. Os dous principales problemas, un, é para moitas persoas é difícil ver como un proxecto de creación contemporánea ou de arte contemporánea pode resolver algo ou axudar a resolver algo, porque non son quen de entender a capacidade que ten a arte contemporánea a enfocar unha realidade de outra maneira, non? E se entende só como o monte veciñal, que só pode ser entendido ou enfocado dende a enxeñería agrónoma, por exemplo. E hai outras miles de formas de entender tamén e entender esa realidade, non? E eu creo que é onde traballamos nós, dende a creación contemporánea, e que é interesante porque xenera unha visión diferente tamén. E logo outro punto importante é a incapacidade tamén das administracións de cara a ver o potencial tamén que ten a creación contemporánea e a cultura en xeral, non? Entón hai unha limitación tamén presupuestaria e orzamentaria que abranga todos os campos, non vamos a limitarlo a da creación e a cultura, non? Pero sí que é lamentable, non, as institucións, no momento no que se atopan as institucións, non? E os poucos cartos nos que, os que se adican a este tipo de proxectos e este e outros moitos que hai tamén que non son noso, non? Traballase dende unha certa precariedade e é preciso ir ás veces ao ámbito europeo para dar con algún apoio económico e onde se poida entender mellor o potencial deste tipo de iniciativas. De todos os xeitos, os recoñecementos tamén chegan, como a través deste premio no Ars Electrónica. Hai un festival internacional de arte digital e multimedia que se desenvolve cada ano nun centro que se ubica en Linz, que se chama Ars Electrónica Centrum, e desde 1987 leva organizando un certamen que se chama PRIS Ars Electrónica e que cada ano se dan, non sei, se valora a valía de proxectos en diferentes ámbitos. Hai desde comunidades digitais, que é o ámbito no que Montenoso recibiu unha mención de honra, arte interactivo, tamén animación, efectos especiais para filmes bueno, e unha mención especial á valía de unha persoa de recoñecido prestixio neste mundo, que se premia sobre todo a capacidade de incidencia no territorio, capacitación digital, de proxectos que fagan que se facilite o acceso a comunidades que poden non telo ou que permite que se rachen brechas como a brecha de xénero con respecto a esas tecnoloxías ou do rural con respecto ao mundo urbano. Valoro sobre todo proxectos que promovan isto que está datando moi últimamente, que se chama Smart Citizens ou Ruralitas Inteligentes tamén, non? Andrea e Fran son dos que pensan que este tipo de recoñecementos deberían tamén ser catalizadores de capitais. En todo caso, agardan que este premio, que non ten recompensa en metálico, abra portas. E que por primeira vez un proxecto galego é capaz de gañar ese premio. E ademais coa os parabéns tamén, non porque fagamos nós, sino para a cultura en xeral, porque empregamos a lingua galega como lingua vehicular. Non? Dentro do amplo proxecto de Montenoso, a iniciativa presentada a este certame foi a denominada Digital Commons Link Rural Commons. Os comuns digital se linkan cos comuns rurais e é unha plataforma online colaborativa na que persoas de diferentes comunidades de montes poden acceder e documentar o seu entorno. Entón poden contar esas microhistorias das comunidades. A parte de comunicarse entre sí, de compartir experiencias e demais, o que poden facer é, a través de 4 modos de visualización, ver desde un pequeno sistema de visualización de datos onde se pode ver todo o seu patrimonio material e inmaterial, unha wiki na que poden alimentar todo o coñecemento centenario sobre o Mancomún, non solamente sobre os montes veciñais en Mancomún, un noticiario, un sistema de noticias para que todas e todas podamos estar enteradas de tanto os casos de éxito como diferentes pleitos e diferentes asuntos que atinxen as comunidades de montes. Bueno, creemos que é unha ferramenta que pode ser moi útil porque ademais incluye como modo máis importante de visualización unha cartografía. A parte de ter a mención de honra, Montenoso formará parte dunha exposición que estará aberta no Centro Ars Electrónica durante o festival que se celebra do 4 ao 8 de setembro en Linz.
parece un tamaño.